Bos días a todos amigos desde o meu recuncho de Trevinca. María González Méndez é unha magnífica poeta afincada nesta terra desde fai anos, coa que me honro compartir espazo no Círculo Poético Ourensán e tamén no Grupo Cultural Nós a Xente do Redor. Hoxe me complace poñer voz ao seu poema Renacer, que no número 15 da nosa revista María nos regala xunto coa súa gran sensibilidade. Grazas, María. Renacer. Ao comezo da primavera, cando os froitos rexurdan entre as madreselvas da vida, volverás ao balcón dos meus brazos, depositando o elixir dese amor que hoxe adormiña na distancia. Bordaremos camiños de caricias entre as verdes praderías, bailando entre nenúfares de sonos esperados. Pintaremos soles de bicos entre as luces da noite, baixo o incenso daquela lúa que uniu as nosas promesas. Saborearemos lentamente o froito da paixón que aniña nos poros das nosas almas, entre sinfonías de peles rozandos. Abrazaremos as verdes ramas das nosas mañás sen deixar paso aos invernos dos ontes, entre o verxel que conforma este novo renacer. Gracias, María.